Non se sabíamos que tiña a documentación completa, senón eu non trasladaría esa afirmación aquí, a pesar de que na comisión pasada se cuestionou que eso fora así polo Grupo Popular, e a verdade que é un pouco lamentable, porque eu, se non coñezo algo, dende logo nunca o traslado a esta comisión. O que eu podo entender, hasta certo punto, a burocracia que supón traspasar, digamos, a asunción desta responsabilidade e os anos que se pode tardar no, bueno, no transcurso de solicitar unha documentación proporcional e todo isto. Que eu entendo, dende o meu punto de vista, que debería ser algo máis áxil, pero non vou entrar nesa parte da administración. O problema é que neste caso, e por eso lle preguntamos, toda esta documentación non é que este lista xa agora, é que está lista desde finais de 2013. E estamos en 2016. Entón, hombre, podemos ser un pouco laxos coa burocracia, pero que 2 anos e medio despois a situación siga sendo a mesma merece algún tipo de explicación maior bueno, que non solo se atenden asuntos aillados de sanidade, me parece normal, non van a ter unha reunión solo para falar dun centro de saúde. Digo eu que aproveitarán a xornada para falar de outras cousas. Pero eso non pode ser unha justificación para que se demore a asunción dun centro de saúde 2 anos e pico despois. Fíxese que vostede aquí, para justificarse, trasladou que nos primeiros anos, dende 2006, non se tiña asumido ningún centro de saúde. E, sin embargo, vostede está justificando agora unha de demora que non é normal na asunción de centros de saúde que xa teñen a documentación, porque eu podo entender pois, que en algúns concellos non se teña completado ou que non se teña solicitado, pero nos casos nos que xa está a documentación non acabo de entender cal é o problema entre a FEGAM, non sei se un problema da FEGAM ou a Xunta de Galicia, para que en 2 anos e medio non se poida celebrar esa comisión na que se asuma non só este, sino outros centros de saúde que tendrán pois, a documentación pertinente. E, polo tanto, claro, me quedo un pouco como estaba, porque, claro, xa sabemos que ten a documentación, pero non nos di vostede cando vai a poder ser asumido. E non sabemos se, finalmente, como outras cousas que xa estamos tratando nesta comisión e no pleno, vai a quedar para o goberno entrante. Que non sabemos cal vai ser tampouco, non sabemos se vai ser desta cor, da outra ou da que sexa, pero están quedando un montón de cousas pendientes e a mí, sinceramente, cando levamos xa, neste caso, 2 legislaturas do Partido Popular e agora mesmo, pois, en moitos casos, hai cousas que xa podían estar claramente resoltas como este, nos parece pouco serio deixalas para un goberno posterior. Entón, se pode indicarnos, aínda que sexa de maneira aproximada, cando vai darse ser efectiva esta asignatura, agradeceríalo, porque senón quedamos absolutamente igual que como entramos nesta comisión. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla.